Ola, boas tardes, queridos alumnos e alumnas. Hoxe, como non podemos empezar ca teoría no instituto, empezo hoxe a explicarvos o que son os diodos, de acordo? Estou utilizando a presentación que tedes colgada na aula virtual para que cando, despois de escoitarme, vos dediquedes a botarlle un ollo, de acordo? Ben, empezamos. Estas diapositivas xa as vimos en clase. Conta un pouco o que é a electrónica, o sea que a parte de enxeñería relativo ao diseño e aplicacións dos dispositivos electrónicos, a súa relación ca información e a diferencia que existe, que xa sois expertos e expertas, entre a electrónica analóxica e a electrónica digital. Como electrónica analóxica, lembrade que é como un continuo, unha onda de son non só ceros e unos, hai corriente non hai corriente, senón que adquire un montón de valores distintos. Os compoñentes que imos a traballar para estudiar electrónica son as resistencias, que é outra cousa que tamén xa sodes expertos de traballar este ano e sobre todo o ano pasado, os diodos, condensadores, transistores e por último veremos os circuitos integrados. A parte de resistencias deixévola en blanco porque casi podedes cubrilas vos. Lembrade aquí que tamén temos resistencias que se chaman reostatos que poden variar o seu valor e que tedes que saber, bueno, sabelo non, pero tens sempre a man o código de colores de resistencias para saber con que resistencia estamos tratando. Empezamos cos diodos. Os diodos simplemente é un elemento de electrónica que ten unha característica fundamental, que é a que tedes que saber, que conectado en unha dirección deixa pasar a corriente eléctrica e conectado no sentido contrario non deixa pasala. Entonces, cando falamos que deixa pasar a corrente eléctrica, chámase polarización directa. Como vedes neste dibuixo que está aquí, casi, bueno, o seu propio símbolo indica cal vai a ser o resultado, se deixa pasar ou non deixa pasar. Como vedes, pola convención do movimento da corrente eléctrica, que vai de positivo a negativo, aínda que sabedes que o movimento dos electrones van en sentido contrario, ven por aquí, atravesa o diodo e volve. O sea, temos un circuito cerrado no que esta lámpara se iluminará cando pechemos o interruptor. No texto pon que ten unha caída de tensión de 0,6 ou 0,7 voltios. Isto quere dicir que esta lamparita non se vai a iluminar cos 9 voltos da pila que estamos enganchando, sino que se iluminará con unha tensión pois de 9 menos 0,6, o sea, 8,4, 8,3 por aí. De acordo? Isto é o diodo en polarización directa. Imos a ver agora en polarización inversa. Como vedes tamén parece que ven por aquí a polarización inversa, ven por aquí a corrente e ao chegar aquí temos como un muro. Isto fai que a corrente, perdón, que marchei para atrás, que a corrente non poda pasar, de acordo? Entonces, neste caso, por moito que pechemos o interruptor, esta bombilla non se vai a encender, de acordo? É como ter un circuito aberto. Para que vale isto? Mirade, para un montón de cosas. Bueno, antes de nada, como se eu vos dou un diodo, se estades no taller cun diodo, como saber cal é a polarización directa ou cal é a inversa? Bueno, primeiro de todo, fixadevos que teñen estos diodos, que non son diodos LED, o sea, funcionan igual, pero estos diodos non teñen luz. Teñen aquí unha marquiña que corresponde como co muro, ca parede que fai que non deixe ou deixe pasar a electricidade. Entón, cando colocamos así, fixadevos, ten unha resistencia baixa. Por que ten pouca resistencia? Porque pode pasar toda a corriente. E, sin embargo, se o colocamos en sentido inverso, ten unha resistencia moi alta, que quere decir que é como un muro. Como se tiveramos un circuito aberto, non deixa pasar a corrente eléctrica. Para que se utiliza? Pois mirade, se utiliza un montón, por exemplo, en circuitos con relés, existen a veces corrientes inversas que fai que podan ir
a zonas do circuito onde poden estropear e se van colocando estes diodos como elementos de protección, como diques que fan con muros pequenos de contención. E logo vos utilizades diodos todos os días cando cargades o móvil, cando cargades a Play, porque se utilizan como rectificadores de corriente. Que significa isto? Vou a ir ao gráfico, non vos asustedes, porque é un pouco feo, pero sabedes que cando nos enchufamos algo nos enchufes da casa, temos 220 voltios de corriente alterna. Que quere decir? Que unhas veces a corriente positiva, que ten unha dirección, e logo ten unha corriente negativa. Pero todos os circuitos electrónicos, como sabedes, móvense nun rango como moitísimo 12 voltios e casi todos están entre 3,4 e 5 voltios, que como Arduino. Entón temos que conseguir unha corriente pequena e temos que conseguir unha corriente que non vaya para arriba para baixo, que non sexa positiva e negativa, o sea, que non cambie de dirección, que primeiro os electróns vayan en un sentido e logo veñan en outro, teñen que ir todos iguales, como é a corriente continua. Entonces, mirade, nesta parte de arriba que temos o rectificador de media onda, esta parte aquí é un transformador, entra os voltios, pero aquí sigue a corriente alterna. Como consigo? Fixadevos, cando vai neste sentido, no sentido positivo, sí que deixa pasar a electricidade, pero cando ven en sentido contrario, cloc, atopa o muro, co cual as partes negativas da electricidade non poden pasar. Por tanto, solo tendríamos as partes positivas da nosa corriente. Claro, isto que ten un montón de huecos, que non unha corriente, senón unha corriente pulsante a golpecillos, ou como queredes chamalo. Pero, para eso, por exemplo, utilizamos isto. Xa sei que é un pouco lioso todos estes diodos para un lado para outro, pero é o que se chama rectificador de onda completa. Mirade, cando ven polo positivo, por aquí pode pasar, co cual nos deixa pasar, e por aquí tamén, por aquí non pasa nada, e por aquí volve outra vez. Cando ven en sentido contrario, aquí non deixa pasar, pero aquí sí que o deixa pasar, ven por aquí e volve. Con cual, o que estamos facendo é darlle a volta. E conseguimos que todos os elementos da corriente alterna pasen a ser todos positivos. Ahora, é certo que teñen como bastantes variaciones, como vos fixadevos aí, como estas pequenas parábolas. Entonces, o transformador que tedes en casa, tedes aquí o enchufe, o transformador que cambia os 220 voltios en 5 voltios, e aquí está o rectificador, o que estamos falando, un filtro que fai que se vayan poñendo cada vez máis suaves carga con condensadores, que xa veremos, e vai descargando pouco a pouco. É un regulador de tensión para asegurar que o que sale son 5 voltios, 3,4 co que cargades o móvil. Bueno, hasta aquí, hasta este punto, para non sobrecargaros de tempo, que van a ser... podo seguir, sí. E vos agora vamos a pasar os diodos que vos máis coñecedes, que son os diodos LED. Vale, o diodo LED funciona exactamente igual que o diodo que acabamos como se dice, de explicar. Pero ten unha característica estupenda e fundamental que vos gusta moitísimo e que sempre utilizamos, que é que cando está en polarización directa, é dicir, cando pasa electricidade, cando pasa corriente eléctrica, mellor dito, ilumínase. E cando está en polarización inversa, non deixa pasar a electricidade, co cual está apagado. Fixadevos que ten dúas patas, bueno, isto xa o sabedes, unha máis longa que outra, a longa é a positiva. Que máis? Bueno, o que vos estaba contando. O terminal longo é o ánodo, é o positivo, e o terminal curto é o cátodo, é a parte negativa. Aquí, lembrade que esta parte positiva, a flecha que deixa pasar, e o muro é a parte negativa. Eu sempre me lembro, xa vos lo conto, a palabra cátodo, en Santiago catear e suspender, sempre penso que é algo negativo, entón eu sempre me lembro que a parte cátodo é a negativa. Bien, entonces vamos a conectarlos. Que problema teñen estos LEDs? Que, fixadevos, aguantan unha media, según a cor varía, pero unha media de 2 voltios.
e non poden circular máis de 220. Por iso, cada vez que cando estemos traballando con Arduino tedes que utilizar directamente Arduino, sabedes que traballa con 5 voltios, e claro, 5 voltios son un montonazo para este diodo. Entón, temos que poñer unha resistencia en serie co diodo para que absorba todos esos voltios que non nos gustan, que non lle fal, porque podemos queimalos. O sea, se colledes unha pila de 4,5 voltios, das que temos no taller, unha pila de petaca, e a unimos co noso diodo, podedes queimalo. Co cual sempre, mirade, esta é a gráfica, isto é cero, vedes, o dibuixo de terra, aquí está a tensión de entrada, que no caso, por exemplo, que traballamos sempre son 5 voltios, e necesitamos dunha resistencia que en xeral depende do diodo, pero son ser 330 ohmios ou 220, por aí, pero podes calculala, aquí te está a fórmula, de acordo? E vos propoño facer no Tinkercad, fixadevos, isto está chulo, estos exercicios, vale? Son 4 exercicios moi sencillos. Os ides a facer todos en Tinkercad, coa vosa protoboard, onde ides enganchar os vosos LED, escollede os LED que máis vos guste, e as pilas de 9 voltios. Lembrade que isto é o polo, onde pon 9 voltios, é o polo positivo da pila, e isto que o terra é o polo negativo, o cual deberíais de enganchar un cable para aquí e da pila e outro cable para aquí. Este está en serie, resistencia e diodo. Aquí temos a resistencia para protexer os nosos diodos e dous diodos en serie, a ver que ocorre ca súa intensidade de iluminación. Aquí temos dous diodos en paralelo e aquí fixademos, temos dous diodos en paralelo pero con a resistencia colocada de outro xeito. Quero que fagades un pantallazo de isto e que mo enviedes facendo unha pequena reflexión. Non sei se vistedes, vos abrim un foro para que me enviarades comentarios, podes utilizar, pero os exercicios é moi interesante que os colguedes na aula virtual, porque así eu teño todo claro quen fixo, quen non fixo, que hora, cantas veces utilizastes. Ao principio eu vos comentei as cousas, pero ahora xa vos puxen valoraciones, vale? Bueno, aquí me despido, queridos alumnos e alumnas. Un biquiño, traballade, por favor, que isto vai para longo. Chao.